todos, benvidos a unha nova edición do Divúlgate, con todos vostedes o presentador Jacobo Álvarez. Boas noites, Galicia, que tal? Bueno, volvemos outro ano máis aquí a pelexar outra vez pola ciencia, dunha maneira que sin armas, que xa hai moitas polo mundo. Nós pelexamos pola ciencia aquí directamente cas nosas horas de traballo, que a verdad son moitas, moitos sacan o seu tempo de onde non o teñen, e a verdad é de agradecer. Esta noite temos 6 ponencias impresionantes, son esas 3 sílabas, impresionantes. Se alguén é da lengua castellana, que non a analice, vale? Temos xente que ven de ADE, xente de Historia, xente de Veterinaria, xente de Bioloxía. É unha xornada, pois eso, impresionante. E isto non sería posible sin a Asociación Agromar. Esa asociación que tanto pelexa, que están no mar, no? Agromar. É como os mariñeiros, veñen olas e olas e olas e hai que seguir traendo o peixe, verdad? Pois entonces démoslle as gracias a nosa capitana, que é Nerea Gandoi. Bueno, moitas gracias, Jacobo, por esta presentación, non? Bueno, eu só falar no nome do comité organizador do Divúlgate, que queremos darvos as grazas por acompañarnos nesta novena edición. Este evento xa se converteu nunha cita obligada, nun clásico para os investigadores do campus de Lugo, e marca novembro como o mes da divulgación, non? Esta é precisamente a motivación que nos leva a organizar este tipo de actividades, non? Nos pretendemos crear un espazo para poder compartir coa sociedade o noso traballo. Este comité organizador está especialmente comprometido e cree que a divulgación científica é unha ferramenta esencial para crear unha sociedade informada e que teña capacidade crítica, ademais de poder inspirar as futuras xeracións de científicos e científicas. Nós, como investigadores, non podemos deixar pasar esta oportunidade e debemos cumprir coa nosa obriga de compartir con todos vós todo este coñecemento xerado nas universidades públicas. E xa para rematar, agradecer aos verdadeiros protagonistas desta noite, que son os nosos poñentes. Sen a súa participación, a súa entrega e o seu traballo diario, isto non sería posible. Así que moitas grazas e benvidos ao Divúlgate. Cunha capitana así, calquera barco chegaba a un puerto, verdad? Entonces vamos comezar estas xornadas científicas, porque son científicas, inda que sean de divulgación, con unha charla que, bueno, como lemos aí, bueno, Sebastián non pode vir, non pode estar aquí, entón vamos comezar con Rocío Balín, que os Simpson prediciron moitas cousas, non? Prediciron que se lesionaba Neymar, prediciron que morría non sei quen e Lisa pasaba a ser presidente do goberno dos Estados Unidos, prediciron un montón de cousas. Vamos a ver de que vai a tesis de Rocío, verdad? Entonces, que suba aquí Rocío, por favor, un grandísimo aplauso. Penso que todos coñecedes esta serie, que empezou a finais dos anos 80 e que actualmente leva emitidos máis de 600 episodios nos que esta aventura non para. Moitas veces fálase de que a ficción supera a realidade. Perdón, ao revés, a realidade supera a ficción. De feito, tanto é así que algúns dos eventos que ocorren na serie ocorren tamén na vida real. Existe unha tendencia en redes de ver cantas cosas chegaron a predicir realmente os Simpson. Xa vos adianto que non son poucas. Por exemplo, predicir premios Nobel, avances tecnolóxicos, incluso vendas de grandes compañías. Tamén eventos deportivos e incluso
eventos políticos. Así que vos podedes imaginar cal foi a cara que se me quedou cando me din conta de que os Simpson o volveran facer. Prediciran a miña tese de doutoramento. Esta imaxe que tedes aquí é o resumo perfecto do que me dedico a facer. Para aqueles que non sexades tan fans como a min, vamos a poñer un pouco en contexto esta imaxe. Este peixe, de 3 ollos, é consecuencia das verteduras radioactivas da central nuclear de Springfield. Que nadie se asuste, non me dedico a contaminar ríos, ni mares, ni nada por estilo, vale? Entón, por que este peixe e por que a central nuclear? Veredes, eu que así que me dedico é a tratar con peixes e a tratar coa radiación. Entón, vamos a desglosar por que peixes e por que radiación. Primeiro, non estudo todos os peixes que existen, por exemplo, nun ecosistema dun río. Estudo só un peixe, o peixe cebra, tamén coñecido polo seu nome científico como Danio rerio. O peixe cebra é un organismo modelo. Que quere dicir isto dun organismo modelo? Un organismo modelo é aquel ser vivo que nos permite, mediante o seu estudio, saber cousas dese propio organismo e doutros. É dicir, estudando o peixe cebra, podemos saber cousas, por exemplo, sobre os seres humanos. É o único modelo que temos? Non, hai outros animais que nos sirven tamén como organismos modelo, como, por exemplo, a mosca da froita ou o rato, o famoso rato de laboratorio. Entón, por que escoller o peixe cebra e non, por exemplo, o rato? Ambos os dous teñen moitas vantaxes. Por exemplo, ser vertebrados, semellantes aos seres humanos. Pero, en cambio, o peixe cebra ten algunha vantaxe que non teñen os ratos. Se falamos de desenvolvemento embrionario, o dos ratos é interno, igual que o dos humanos. Os fetos están dentro do útero da mai. En cambio, nos peixes, o desenvolvemento embrionario é externo, fano fora, nos ovos. Entón, se quixésemos estudar o desenvolvemento embrionario, sería moito máis sinxelo facelo nos ovos dun peixe que dentro dun rato. Esta é unha das moitas vantaxes que ten o peixe cebra, pero non é a única. E ni siquiera é a que máis me interesa agora mesmo para a miña tese. A que máis me interesa é a vantaxe xenética. Aínda que os veixades moi diferentes a nós, estes peixes de aquí comparten aproximadamente un 70% dos nosos xenes. Bastante ben. Entón, xa sabemos por que os peixes. Seguinte pregunta. Por que a radiación? Eu non son física, así que pouco vos podo contar de como funciona a central nuclear dos Simpson. En cambio, o que si son é bióloga. Para que nos interesa a radiación no ámbito da saúde? Supoño que todos coñeceredes a radioterapia, un dos tratamentos máis habituais cando unha persoa padece cancro. En que consiste exactamente a radioterapia? A radioterapia consiste en empregar a radiación para poder destruir células tumorais. Por exemplo, cando temos un tumor nunha zona moi localizada, podemos atacar con, por exemplo, rayos X a esta zona para acabar coas células tumorais. Non obstante, esta técnica dista moito de ser perfecta e a veces posúe efectos secundarios. Moitas veces, cando diriximos a radiación á zona tumoral, o que rodea a zona tumoral, que son as células SAS propias do noso corpo, tamén lles chega a radiación. Cando isto ocorre, desenvolvese un fenómeno que se coñece como toxicidade. Este fenómeno pode desenvolverse ou non, dependendo de certos factores. De feito, non todas as toxicidades aparecen ao mesmo tempo. Distinguimos dos tipos de toxicidade. A aguda, que é a primeira en aparecer, os primeiros días ou semanas despois do tratamento, ou a crónica, que é aquela que aparece meses ou incluso anos despois de recibir o tratamento de radioterapia. Entón, que factores nos condicionan ou nos fan máis propensos a padecer esta toxicidade asociada ao tratamento? Un dos máis evidentes é a cantidade de radiación que temos que empregar para irradiar o paciente. Pero non é o único. Tamén nos poden afectar parámetros tales como a medicación que estea a tomar ao momento ese paciente, tamén a propia historial médico do paciente e a que máis me interesa a min de novo, a xenética. Os xenes do paciente. O conxunto de todo o ADN é o xenoma. O xenoma dun paciente pode nos condicionar se esta toxicidade se desenvolve ou non. Antes comentábamos que o 70% dos xenes do peixe cebra e o 70% dos xenes dos seres humanos son os mesmos.
É lógico pensar que noutras especies ás que nos parecemos máis, como os primates, esta porcentaxe de similitude vai a subir. Por exemplo, cos primates, con un chimpancé, poderíamos compartir case o 99% do noso ADN. Entón, que pasa entre nós, entre os membros da especie humana? Temos o 100% do ADN idéntico entre nós? Se isto fose así, todos os que estamos aquí seríamos clóns uns dos outros. En realidade, nós, por exemplo, de novo, os que estamos aquí, compartimos o 99,6% do noso xenoma. Isto quer dicir que hai un 0,4% que non compartimos, e é o que fai que todos sexamos distintos entre nós, uns máis altos e outros máis baixos, por exemplo. Isto é o que se coñece como variabilidade xenética. E precisamente esta variabilidade xenética é a que nos condiciona a desenvolver toxicidade ou non despois dun tratamento de radioterapia. A disciplina encargada de estudar precisamente esta variabilidade xenética e como afecta aos desenvolvementos de efectos secundarios é a radioxenómica. E precisamente de radioxenómica vai a miña tese. Que me dedico a facer entonces eu? A facer un estudo radioxenómico cos peixes cebra. Como faríamos isto? Colleríamos un montón de peixes, cada un coa súa propia variabilidade xenética, someteríamolos a radioterapia e veríamos que efectos teñen, é dicir, que peixes desenvolven ou non esta toxicidade. En función disto, podemos sacar unhas conclusións. Unhas conclusións que, como efectivamente dixemos antes, poden ser extrapolables aos seres humanos. É dicir, se nós vemos que certas rexións ou zonas do ADN son máis propensas a desenvolver toxicidade nos pacientes, poderemos, en función do ADN do paciente, determinar se é aconsellable ou non facer un tratamento radioterápico. Como vedes, os Simpson son capaces de predicir hasta teses doutorais. A verdade é que isto é un pouco inquietante, porque nunca se sabe que cousas poden seguir predicindo, que determinados eventos terminarán sucedendo. De feito, invito-vos a reflexionar se nas vosas propias vidas teñen predito algo. Seguro que algunha sorpresa vos levades. Moitas gracias pola vosa atención. Os peixes cebra non terán 3 ollos, pero chulos son bastante, Así que nada, aí hai que darlle duro. Pero para comer esos que utilizas tú, Rocío, non valen, que irradiados eu non os comería. Pero bueno, ahora ven unha charla, merendastes ben? Así, respondede alto, hombre, merendastes ben? Non, algúns sí, outros non. Pois os que merendastes ben, noraboa. Pero os que non, sinto moito, porque ven unha charla en que nos van falar de comida. Non sei de que virán falar. Veñen dunha terra en que hai ríos, hai unhas cañas moi boas de crema, veñen desde o Carballiño, non sei de quen nos ven falar Pilar, pero un fortísimo aplauso para Pilar. Ben, imos comezar cun reto. Pensade nun bo anaco de pan galego, acabado de saír do forno, o voso favorito. Notades incluso recendo, verdad? Bueno, sinto se vos deixo con máis fame, pero hoxe imos falar diso, do pan galego, un alimento básico no noso día a día, único e auténtico. Oi. Vale, perdón. Bueno, non sei. Vale, perdón. Ben, pois dende hai séculos o pan é unha peza central na mesa galega. Non importa a ocasión, sempre está aí, acompañando os momentos importantes. Quizáis, moitos de nós, lembramos perfectamente o olor e o sabor do pan co que comíamos cando éramos pequenos ou co que as nosas avoas nos preparaban a merenda. Pero hoxe non quero falar de calquera pan galego, senón do pan galego que leva o selo da indicación xeográfica protexida, que asegura un vínculo coa nosa identidade, porque, como mínimo, o 25% da fariña de trigo coa que se elabora este pan debe provir dunha variedade autóctona. E diredes vós, cales son as nosas variedades autóctonas de trigo? Pois ben, en Galicia, a día de hoxe, temos dúas variedades rexistradas, que son Cabeiro e Callobre, que son dúas variedades antigas, que levan moitos anos sendo cultivadas e que, polo tanto, están adaptadas ao noso clima e ás nosas terras.
Así pois, o pan elaborado con estas variedades non só vai ter un sabor único, senón que ademais vai ter un perfil nutricional diferente. A variedade cabeiro é rica en proteínas, que é un nutriente fundamental para o desenvolvemento muscular e o mantemento dos tecidos, mentres que a variedade callobre destaca polos carbohidratos, que é a nosa principal fonte de enerxía. Entón, agora que coñecemos as protagonistas, imos falar de proporcións. Como xa dixen, para que un pan leve o selo da IXP Pan Galego, debe conter como mínimo 25% de fariña procedente dun destes cultivares locais. Pero, que ocorre cando aumentamos esa proporción ata o 100%? Pois ben, cando empregamos únicamente fariña procedente dun dos cultivares locais no proceso de panificación, o pan gaña en calidade nutricional, fronte cando só empregamos o requirimento mínimo do 25%. Non só se van incrementar aínda máis as proteínas e os carbohidratos, senón que ademais tamén o van facer os minerais esenciais, que axudan a regular funcións do noso organismo. En concreto, van aumentar os niveis de ferro e zinc, que son fundamentais para combater o cansanzo ou para fortalecer o noso sistema inmunitario. Tamén de cobre e magnesio, que van protexer as nosas células fronte ao estrés oxidativo. E máis de calcio e fósforo, que contribúen á saúde dos nosos osos. De maneira que, cando escollemos pan galego elaborado con variedades autóctonas a poder ser nun 100%, non só estamos escollendo unhas características organolépticas distintivas, senón tamén unha calidade nutricional superior. Pero, e se vos dixera que o pan non só pode mudar a nosa saúde, senón tamén o cuidado da terra? Pois ben, para iso imos centrarnos no tipo de cultivo do trigo. Entón, cando pensamos en como se obtén o trigo co que logo se moe para obter a fariña coa que elaboramos o pan, imos ter dúas formas principais de facelo. Un cultivo convencional moito máis intensivo ou ben un cultivo ecolóxico que busca traballar en armonía coa natureza. Pero imos deternos un pouco máis nisto. O sistema convencional é como cando alguén se obsesiona co ximnasio, entón quere ver todo máis grande en pouco tempo, e ás veces recurre a sustancias químicas que non debería, que, para chegar antes á meta, non? Que pasa? Que isto trae problemas a longo prazo e consecuencias difíciles de reparar. Pois co cultivo convencional pasa o mesmo. Empregamos fertilizantes químicos e biopesticidas que van forzar ese crecemento do trigo, pero a cambio deixamos solos empobrecidos, contaminamos as augas, destruímos o equilibrio natural e perdemos biodiversidade. Pola contra, o cultivo ecolóxico é unha persoa que entende que tanto o corpo como a terra necesita cuidados. Entón, vai pouco a pouco, alimentase ben, fai exercicio moderado, é dicir, respeta os seus propios ritmos, non hai nin atallos nin excesos. Entón, co cultivo ecolóxico, o solo nútrese de compost natural e as pragas mantéñense baixo control sin un abuso de químicos agresivos e, ademais, os que serían os ciclos naturais seguen o seu curso. É dicir, aquí o obxectivo non é só producir moito, que tamén, senón producir ben, sen esgotar os recursos que temos. Entón, que é o interesante de todo isto? Que os nosos cultivares galegos, cabeiro e callobre, encaixan perfectamente no sistema de cultivo ecolóxico. É dicir, non requiren dese doping químico, están adaptados ao noso clima e ás nosas terras, de maneira que non requiren de grandes insumos para medrar, de grandes intervencións. É como que levan tanto tempo connosco que saben medrar co que hai, co que temos. Entón, cando escollemos pan galego elaborado con trigo autóctono, a poder ser nun 100% e cultivado en ecolóxico, non só estamos escollendo coidar a nosa saúde, senón que, ademais, tamén estamos a apoiar unha forma de agricultura que busca preservar a nosa terra, tamén a reducir a contaminación e a manter ese equilibrio natural. Entón, que podemos facer nós como consumidores? Pois a resposta é sinxela, apostar polo pan galego elaborado con trigo autóctono, a poder ser nun 100%, apoiar o cultivo ecolóxico e recoñecer o valor do traballo local. Cada elección que facemos na nosa cesta de compra é unha declaración, de maneira que unha pequena decisión pode ter un gran impacto. E o pan galego pode ser moito máis que un alimento básico do noso día a día. É sabor, é saúde, pero tamén pode ser cuidado da terra e identidade. Moitas gracias.
Moitas gracias, Pilar. Entonces, como dicía o anuncio, con pan ou sen pan, comamos o xantar. Hai que comer con pan, e se é gallego moito mellor, vale? Xa vedes, hai que comer trigo autóctono e todas as razas autóctonas, non o de fora, sempre o mellor, vale? Eso sempre, en todo. Agora ven unha charla tamén desde un ayuntamiento moi cercano de aquí, que ahora que estamos en Navidad vamos a facer publicidade, ten un nacimiento moi famoso, aí en Begonte, entón temos que ir a velo, pero está moi relacionado ca charla anterior, porque onde dixo que se cultivaba o trigo? En ecolóxico, en un sistema de produción tradicional. No, quen fai o sistema de produción tradicional? Os paisanos. Quen son os paisanos? Todos, casi todos. Entonces, agora ven unha charla que se chama Contra o vicio de mandar, a virtude de non obedecer, as resistencias do campesiñado contra o poder nas sociedades tradicionais. Un aplauso para Rubén. Bueno, moi ben, moitas gracias a todos os asistentes e ao presentador e tamén ás miñas compañeras que me predecederon, a ver se non desentono. O primeiro desentono que vou facer é que non trouxen presentación, pero intentarei manter o nivel, como digo, da xente que me precedeu na palabra. Eu vou a falar, efectivamente, de sociedades tradicionais. E chamámoslle sociedades tradicionais aquelas que, grosso modo, son previas á Revolución Industrial. E no cal o 95% delas, como nos dixo o noso presentador, era campesiñado. Ese campesiñado debería decir, antes de nada, que eu son de historia moderna, eso quere decir do ano 1500 ao 1800, e seguramente cando, como nos pasa na nosa vida privada, cando dis que eres historiador, todos están pensando en reis, sucesión de reis, batallas, paces, exército, eso non me interesa absolutamente nada, porque a mí o que me interesa é a maioría social. Se estou dicindo que antes da Revolución Industrial o 95% son campesiños, a mí o que me interesa é a vida do campesiñado. E no caso galego, ata fai ben poucos anos, e incluso moitos de vós se peinarades canas, atoparíades unha Galicia aínda rural, basicamente rural, campesiña, como digo, dos nosos paisanos. Aquí propoño unha charla, intento que sexa estimulante, para darlle un pouco a volta ao que habitualmente nos contaron. E é que, basicamente, a realidade que temos, o que recordamos do pasado, son, basicamente, por imposicións dos que mandan. Non é así? Dicir, o Estado manda pagar, nos pagamos. O Estado fai leis de diferente tipo de goberno e a xente cumple. Non? Entón, a nosa visión sempre é viciada dende a política, dende o que manda. Non temos en conta que ten que haber alguén que obedeza. Entón, a nosa posición, neste caso, eu formo parte dun equipo colectivo que nos estamos dedicando a ver que tipo de contestacións había nestas sociedades tradicionais. Tamén me aventura se cadra a adiviñar o que estades pensando, que vou empezar aquí a falar de revoltas urbanas, de xente dos nosos irmandiños, levantándose, queimando cidades, armando revolucións. Non. Non, pero iso non quer decir que non fixeran resistencia. Só que a facían de outra maneira. Nós, cando estudiamos as resistencias, temos basicamente o xogo de alguén que quere impoñer algo e a outra parte que non está de acordo a aceptalo. Pero hai moitas formas de non aceptalo. A máis violenta é, efectivamente, unha revolta. Unha revolta, como podedes imaginar ao exemplo da Revolución Francesa ou os irmandiños. Ben, pero hai outras formas de resistirse ao poder. Básicamente, por exemplo, facer caso omiso. Se ti mandas algo, eu non o cumplo. Por exemplo, nunhas sociedades basicamente religiosas, o clero fai peroratas os domingos no púlpito sobre a moralidade sexual, o campesiñado galego entralle por aquí, salelle por ali. Por que? Como sabemos? Porque vamos ás tasas de ilexítimos, na provincia de Lugo, a provincia coa tasa de ilexítimos máis alta do Estado, o 45% dos fillos nacidos nos séculos XVIII e XIX de nais solteiras ou de xente que non se casara previamente. Entón, onde está a disciplina do que manda? O que manda di, e o que ten que obedecer non fai caso. No caso do campesiñado, a parte do caso omiso, moitas veces hai accións, pero non colectivas, violentas, armadas, senón
pasivas, como digo, a veces, sinceramente, vese ben, por exemplo, nas tarefas fiscais. Cando hai que pagar, o campesiñado que quede. Pagar menos, e se pode ser non pagar. A quen? A nobreza, a esta fidalguía, ao clero, ao Estado. Entón, nunhas sociedades, teño pouco tempo para poñer algún exemplo, nestas sociedades tradicionais, míseras, moi pobres, na que a maior parte da sociedade é campesiñado, onde se obtén os excedentes para vivir da terra? En que se pagan as imposicións, os impostos? Basicamente en especie, que isto tamén conecta ca charla anterior, moitas veces en trigo. Trigo había pouco, millo, moito máis, ou centeo. Pero como se paga? Por medidas. Os nosos ferrados, as fanegas. E aí sí que se ve, isto é o que dediquei unha parte da miña tese doutoral, e aí sí se ve accións de resistencia do campesiñado, porque cando chega a pagar, como sabe que non pode negarse a pagar, o que sí pode facer é dicir, no, ese ferrado é moi grande, eu por eso non cho pago. Ou eu non cho pago colmado, pago cho ras. Ou eu pago cho, pero no meu ferrado, non nese, como digo, que é moi grande. Entón, na fiscalidade, cando é por especie, sí que se ve accións de resistencia. Non son violentas, non son colectivas, é un a un, cando lle toca pagar, non paga. Entón, que imposición hai? En moitas ocasións, ninguna. Ou hai vías de negociación. Por lo tanto, a visión que trato de trasladar é que non miremos solamente de arriba a baixo, se quixésemos así finos, como os académicos diría, a mirada top-down, non? De arriba a baixo. Senón ao revés, bottom-up, tamén de maneira así un pouco máis fina, non? De baixo a arriba. Vamos a ver que pensa quen recibe as normas se realmente as cumpre. Outras tarefas de goberno onde ben se ve, cando hai reclutamentos militares, a xente nunca quixo ir ás guerras. Cando os estados montan guerras, quen vai de soldados? A quen collen no medio facendo reclutamentos. Pero aquí tamén hai resistencia. Non fai falta, como digo, unha revolta para ir en contra dunha decisión. Faz un reclutamento. Eu lárgome. Isto pasa cando, por exemplo, algún exemplo na Idade Moderna, cando hai a guerra con Portugal, cando se secesiona Portugal da monarquía hispánica, fan reclutamentos en Ourense, os de Ourense largan. Como o sabemos? Porque parte do intríngulis de todo isto é que se vos contase que estes campesiños, moi desgraciadamente, ademais de pobres, eran analfabetos, a pregunta é como temos esa información desta xente que non deixou nada escrito? Obviamente non se lles pode preguntar. Porque a xente que impuxo disciplina ou que quería facer reclutamentos deixa notas. É que aquí non hai ninguén neste pobo. Veñamos facer un reclutamento e non queda ninguén. Non queda ninguén, non queda ningún home. As mulleres sí quedaron. Por que? Porque as mulleres non van ao reclutamento. Onde están os homes? Enteráronse previamente de que hai un reclutamento, cal é a resistencia? Vesa por min, eu lárgome. Voume 3 meses ou 5 meses a Valladolid, a Sega, a Cádiz, a Lisboa, a onde sexa. Porque, obviamente, hai unha capacidade de mandar moi limitada. Ao contrario do que se pensa. Cando pensamos así en Felipe II, que casi todo o que di... Felipe II está a 500 kilómetros, non hai camiños, a xente de aquí nin tan sequera é alfabeta, non sabe escribir, non sabe ler, non fala castelán, polo tanto, a capacidade de mandar é moi limitada. Entón, nós o que tratamos de facer é ir recolectando en diferentes ámbitos aspectos de resistencia por unha... Vou a desmontar ou a spoilear xa ao final. A nós o que nos interesa é desmontar esa imaxe de campesiño tradicional, atrasado, dócil aos poderes, que simplemente non é un suxeito da historia, neste caso da historia de Galicia. É o suxeito máis importante da historia de Galicia. De feito, os historiadores sempre dicimos que sen campesiños non hai historia de Galicia. Seguramente, cando falemos de historia, decía antes, pensemos en batallas ou en reis, na Casa de Alba, de Monterrey, os de Lemos, sí, esos son pero hai o 95% ou 1,5 millón máis de campesiños que son os que están, digamos, producindo os excedentes que manteñen a esas sociedades. E, polo tanto, como digo, nesta equipa colectiva o que tratamos é de desfacer certas imaxes que se asocian de maneira prexuzgando a estes colectivos e facendo dunha maneira, non sei se o consigo, un pouco atractiva porque realmente o traballo de investigación é duro,
porque, como dixen, esta xente non deixa fontes escritas. Entón, hai que ir vendo onde están as diferentes accións que estes individuos sin nome, que non teñen nome na historia, son un número, ou simplemente vamos recompoñendo un sudoku, un puzzle, temos un ata de nacemento, temos un reclutamento incompleto, temos un pago de rendas a un mosteiro, temos débedas ou crédito noutro. Vamos facendo un puzzle para saber que, efectivamente, os mosteiros non sempre cobran, a xustiza moitas veces non funciona, como digo, por omisión. Veñen a por ti, veño por Pepe Pérez, non sei onde está, saliu pola porta de atrás, quen sabe, en fin, son sociedades que teñen, como decía algún historiador, sociólogo de tipo anarquista, utilizan as armas dos débiles. Que arma dos débiles? Casi sempre pretender ignorancia. Non sabía, entón, como non sabía, cal é o que le ten por consecuencia? Que o que quere mandar, finalmente, non impón a súa vontade. Entón, a solución non é nin que se impón o que quere a primeira parte, nin, por suposto, todas as accións de resistencia foron exitosas, ollo. Pero en moitos casos, desde logo, o feito de que non se cumplise tal cual a primeira vontade do que mandaba, realmente xa é un éxito. E poderíamos valorar, se houvese máis tempo, pero con isto remato, se as accións de resistencia foron exitosas ou non. Porque, por exemplo, ante unha imposición que ten contestación, se realmente se consigue, aínda que non sexa completa, ese gravame, poderemos dicir, bueno, o poder finalmente conseguiu o que quería, que é cobrar. Vale? Pero, da outra parte, ollo, que se calquera acción conseguiu aminorar a primeira vontade do que mandaba, realmente tamén ganaron a outra parte, non? Por iso nos centramos tamén en moitas ocasións das vías intermedias, que finalmente creo que está a chave para comprender moitos procesos históricos, que non soamente, esta miña invitación, non soamente pensemos nos que mandaban, que eran moi poucos, senón nesta maioría que estaban detrás e que tiñan que ser, digamos, dóciles ao que a xente ou que os poderes querían. E en moitas ocasións non o foron. Espero que vos resultase interesante, que polo menos teñades outra idea do que facemos en historia. Moitas gracias. Isto pasaría fai 200 anos, pero a día de hoxe temos o mesmo poder o campesiñao, que ainda que non traballemos a terra e nos manchemos, tamén temos o mesmo poder, iso que non se nos olvide tampouco. É moi relacionado con este tema. Os grandes mosteiros, como ben decía Rubén, en Galicia eran os que en algunhas zonas tiñan moitas colmenas. Para que? Non para mel, senón para velas, para as súas igrexas. Entonces, Galicia ten unha cantidade de colmenas impresionante, sobre todo máis apicultores. Vai nos falar do que é a apicultura fixista, a mobilista. A ver o que nos explica. Tei cuidado con esta charla. Porque eu teño colmenas. Isto engancha. Cuidado. Con todos vostedes desde a terra de Ponteareas, Damián. Bueno, ben, boa tarde a todas e a todos. Estou moi contento de estar hoxe aquí neste evento con todas e todos vos, para falar, como ben dicía o presentador, dese paso en Galicia da apicultura fixista a mobilista, para tratar de entender en que consisten estes procesos e como foi esta cuestión. Unha temática na que levo traballando os últimos anos e tratando de investigar para incrementar o meu nivel de coñecemento. Así, bueno. Ben, o punto de partida, evidentemente, van a ser as abellas. As abellas, eses insectos tan importantes para a polinización, que manexeadas polos seres humanos pois dan lugar ao que coñecemos como apicultura. Unha apicultura que se utiliza pois para obter produtos das abellas, o mel e a cera, e unha apicultura que ten claramente dous modelos diferenciados: a apicultura fixista e a apicultura mobilista. Bueno, vou a tratar de explicar, a ver se entendemos en que consisten estes dous modelos. A apicultura fixista defínese como aquela na que o interior das colmeas, é dicir, a casa das abellas que se produce a partir da cera que elas
producen nas glándulas cereiras, está fixa a colmea. É dicir, para poder retirar o mel e a cera, teríamos que cortar ou facer, digamos, algún procedimento abrupto. Esta apicultura fixista, que podemos ver todavía na actualidade, nas áreas rurais, relacionase con eses trobos, con eses cobos, con eses cortizos feitos a partir da cortiza das sobreiras, e unha apicultura que foi claramente predominante ata ben entrado o século XX. Esta apicultura entra en confrontación, digamos, con outro modelo, con outro sistema, con outra forma de entender a apicultura totalmente diferente. Unha apicultura que denominamos como apicultura mobilista. Por qué? Porque o interior das colmeas está feito a partir de cadros que son móviles, que se poden mover. Polo tanto, podemos interaccionar no interior das colmeas e existe un proceso moito máis intervencionista e unha orientación diferente do que acontece na apicultura fixista. Realmente, este proceso comeza a partir dunha serie de coñecementos científicos que nacen en Estados Unidos en torno a mediados do século XIX e que se van a ir pouco a pouco estendendo, como o paso das abellas, por exemplo, e se van a producir novas interpretacións da apicultura, o nacemento das colmeas mobilistas e outra serie de elementos tecnolóxicos asociados con esta forma de entender a actividade apícola. Son moi diferentes, inda que nos poidan parecer o mesmo ou moi parecidos, realmente son moi diferentes. A apicultura fixista está máis vinculada coa cera de abella. A apicultura mobilista está máis vinculada coa produción de mel. De feito, a apicultura mobilista posibilita, como xa tedes visto seguramente por aí, o incremento do tamaño das colmeas en función das capacidades melíferas de cada lugar ou do ano no que estemos, cara arriba ou cara aos lados en función do tipo de colmea mobilista coa que estemos traballando. A apicultura fixista non permite apenas a interacción dentro da colmea. Polo tanto, nesa apicultura existen poucos insumos, non se adoita facer alimentación artificial, non hai cambio de raíñas, o que sí que acontece en moitos casos na apicultura mobilista, que permite, digamos, esa interacción moito maior. A apicultura fixista respeta máis os ciclos naturais e a apicultura mobilista é moito máis intervencionista e incluso permite procesos de ensameo artificial, de división das colmeas. E, ademais, a apicultura mobilista necesita de outra serie de elementos tecnolóxicos, como pode ser o extractor de mel, como pode ser a laminadora para conseguir láminas de cera que se poden reutilizar no proceso productivo e, polo tanto, son modelos moi diferentes. Nese sentido, a apicultura fixista, que foi, como digo, predominante hasta ben entrado o século XX, tivo aparellado unha gran industria apícola cereira en Galicia, unha industria apícola cereira da que aínda existen elementos patrimoniais tan singulares e tan relevantes como este lagar de cera de Prensa de Viga que podemos localizar na parroquia de Paraños, no concello do Covelo, na provincia de Pontevedra, e que servía para prensar os restos das colmeas e obter bloques de cera de abella, de cera amarela, que podía posteriormente blanquearse ou podía utilizarse para facer esas candeas, esas velas de cera pura de abella. Pero, digamos que esa aparición das ideas mobilistas, das colmeas mobilistas, foi pouco a pouco estendéndose, divulgándose, difundíndose, e conforme foi avanzando o século XX, o número de colmeas mobilistas comezou a superar as colmeas fixistas. De feito, no Estado non será hasta a década de 1960 cando hai máis colmeas mobilistas que colmeas fixistas, algo que en Galicia todavía vai máis devagar. Non será hasta a década de 1980 cando en Galicia teñamos un número superior de colmeas mobilistas que de colmeas fixistas. E unha das cousas que a mí me parece ben interesante é, digamos, que o que se fixo desde o punto de vista da sociedade, desde o punto de vista da administración, para tratar de cambiar ou de introducir ese novo modelo, que é unha das cuestións que estou estudando nos últimos anos. E, ademais, Galicia, concretamente Lugo, son lugares moi relevantes neste sentido. Que iniciativas se desenvolveron? Por exemplo, hai moitas publicacións específicas vinculadas coa apicultura mobilista. Este Manual de Apicultura, escrito expresamente para os agricultores gallegos, escrito por Ramón Pimentel no ano 1893, é unha das primeiras publicacións de apicultura mobilista en toda a Península Ibérica.
Ou a outra publicación que aparece aí recollida, ese cursillo ou curso de apicultura feito por Benigno Ledo, o cura das abellas, e publicado pola Deputación Provincial de Lugo, é unha publicación que tivo unha gran tirada en Galicia, que tivo varias edicións e que está pensado especificamente para a apicultura mobilista. Pero, ademais, existían outra serie de iniciativas ou de procesos. Por exemplo, os cotos escolares apícolas, que eran iniciativas que se desenvolvían nas escolas e que se vinculaban non só cos rapaces e coas rapazas que estaban nese lugar, senón tamén coa poboación local, impulsadas desde o Estado e vinculadas, como podemos ver claramente, coa apicultura mobilista, cos cadros móviles, como este coto escolar apícola que estaba localizado no lugar de Budián, no concello do Valadouro, e polo que, ademais, o seu impulsor, o mestre, obtivo varios premios, tal e como consta na prensa histórica da época. Pero, bueno, sí que vou a determe un pouquiño máis na que é realmente a gran iniciativa en favor do mobilismo en Galicia, da apicultura mobilista, e que, ademais, radica exactamente na provincia de Lugo. A Deputación Provincial de Lugo desenvolveu unha iniciativa na que tivo como gran exponente a esa persoa que aparece aí na fotografía, a Benigno Ledo, un cura que naceu no lugar de Argozón, no concello de Chantada, e que foi o profesor provincial de apicultura desde o ano 1928 hasta o ano 1947. O impulso da Deputación e a laboura de Benigno Ledo fixo que este profesor desenvolvese actividades docentes específicas de apicultura en diferentes centros de ensino de Lugo, como a Escola Normal de Mestras, como o Instituto de Segunda Ensinanza, como o Seminario, formando a máis de 540 persoas durante eses anos. Ademais, desenvolveu iniciativas de ensinanza ambulante, indo aos diferentes concellos de Lugo e impartindo palestras específicas que teñen que ver co mobilismo. Axudou a instalación de numerosísimos apiarios que utilizaban colmeas modernas, colmeas mobilistas, e incluso a procesos de traxega, é dicir, de traslado das abellas desde as colmeas fixistas ás colmeas mobilistas con uns procesos, digamos, que ele ensinaba. Incluso hai 3 colmeas patentadas ou deseñadas por esta persoa, adaptadas, digamos, á realidade galega e con esa lógica mobilista. De feito, a provincia de Lugo, a iniciativa da Deputación Provincial e a experiencia de Benigno Ledo son, digamos, moi coñecidas na época e fan que Lugo adquira relevancia desde o punto de vista do mobilismo e sexa un lugar recoñecido moito máis alá de Galicia e incluso das fronteiras do Estado. Ben, se alguén ten interese, pois hai varias publicacións sobre esta cuestión, publicacións na revista Historia Agraria ou na revista Historia Industrial, e moi pronto, agardo que en pouco tempo, vaise publicar tamén outro específico sobre a laboura de Benigno Ledo, o cura das abellas, e todo ese traballo que desenvolveu para fomentar a apicultura mobilista no territorio galego. E con isto remato agradecéndovos a vosa atención. Moitas grazas. Xa vos dixen que era un tema moi interesante, As abellas iso é meterse e non salir, por moito que piquen. Eso sí, eu de momento non vou como Don Benigno nin como os demais, que hai que ser duros para ir sin traxe. Eu as miñas morro seguro. Ahora ven unha charla, vou cambiar. Teño honor de presentar a un amigo meu. Entonces, ven falar de conexos. Hai algún estudiante de veterinaria aquí? No. Bueno, por internet. Queridos alumnos, hai que dedicarse á produción de coello. Está farto de decilo en prácticas e por aí por toda a facultad. Por favor, dedíquense a coellos. Non hai veterinarios de produción. Entonces, a ver o que nos conta, creo que nos ven a falar dun WhatsApp, non? Pois a ver se despois nos pasa o número e chamámolos. Con todos vos, desde Perú, Renato. Se escucha, verdad? Bueno, se escucha. Eu non falo galego.
deixei meu galego na casa. As feromonas dos coellos. Alguna vez preguntastes vos como saben os coellos cando é o momento axeitado para topar parella? Eu non. As feromonas, unhas sustancias químicas que los conejos utilizan para comunicarse. Son sustancias que desempeñan un papel importante en el amor del conejo, por así decirlo. ¿Y qué son exactamente? Hablaremos un poco de historia. Carlson y Lasher, en el año 1959, describieron el término feromona por primera vez como una sustancia química liberada por un individuo que tenía una influencia en la fisiología, en el desarrollo y comportamiento sobre otro individuo. Hoy en día el término tiene una amplia variedad de aplicaciones tanto en la psicología como en la electrofisiología, etc. En los conejos son utilizadas las feromonas para comunicarse. Ellos pueden transmitir sus sentimientos, su estado de ánimo o sus ganas de aparearse, por así decirlo. ¿Y cómo es que lo hacen? Pues déjenme deciros que los conejos tienen WhatsApp. Y este WhatsApp está compuesto de dos partes. Primeramente, tenemos una parte que son los órganos receptores de señales y una segunda parte que son los órganos emisores de señales. Vendría a ser algo así como el móvil y los mensajes de texto. Hablemos del móvil. Tenemos dos principales órganos. Serían el órgano vomeronasal y el bulbo olfatorio accesorio. Hablemos un poquito de la historia del órgano vomeronasal. El órgano vomeronasal es una estructura bilateral tubular presente en muchos mamíferos que fue descrito por primera vez por el anatomista Ludwig Jacobson en el año 1813. Es un órgano que está lleno de muchas terminaciones nerviosas, las cuales captan las feromonas del aire y las transmiten al sistema nervioso. Antiguamente era considerado como un tipo de órgano inútil. Era un órgano que se creía que no tenía ninguna función fisiológica ni anatómica dentro del sistema olfatorio. No fue hasta que estudios posteriores describieron que la extracción de estos órganos no mermaban la capacidad de los animales de percibir los olores, pero sí mermaban muchísimo lo que era la capacidad de estos para comunicarse con sus congéneres. Tenemos igualmente el bulbo olfatorio accesorio, el cual fue descrito antiguamente por Balog y fue estudiado por primera vez en las ovejas y ampliado en una amplia variedad de mamíferos por Ramón y Cajal. Ahora, hablamos ya sobre los órganos, sobre el móvil, productores de señales. Ahora tenemos las glándulas productoras de feromonas, que vendrían a ser los órganos productores de señales. Primeramente tenemos el más estudiado de todos, que sería a glándula do queixo o también la glándula mentoniana. Esta es quizás la más estudiada de los conejos porque tienen un comportamiento característico, conocido en inglés como chinning, que básicamente es frotar la mandíbula, el maxilar inferior, sobre algún objeto en el ambiente. Esto con la finalidad para marcar territorio, etc. Este comportamiento es utilizado tanto por machos como por hembras. Hay dimorfismo sexual dependiendo de la edad del conejo. Estas glándulas, por lo general, son también de mayor tamaño en la etapa reproductiva. Por otro lado, otra muy importante entre las muchas que existen sería la glándula mamaria. La glándula mamaria verdaderamente es producida la feromona mamaria, perdón, es producida realmente por la glándula areolar de las mamas. Y bueno, ahí tenemos una foto muy mona. Vamos a hacer una clasificación de lo que son las feromonas en los conejos. Yo creo que todos nos acordamos del pequeño conejo tambor, ¿verdad?, de Bambi. Pues bueno, hablaremos primero sobre la feromona mamaria, la que mencioné anteriormente. Esta feromona mamaria prácticamente lo voy a describir como una frase. Es una que hemos escuchado todos en casa seguramente. La frase es: niños, vamos a comer. ¿Y por qué? Porque la feromona mamaria se utiliza, es producida por las hembras en lactación
cuando nacen los gazapos, nacen con una visión bastante pobre y con un olfato muy desarrollado. Entonces, eso los ayuda a guiarse mediante el olfato hacia las mamas y poder lactar por primera vez. Luego tenemos las feromonas de advertencia. Estas feromonas son utilizadas por los conejos para decirles a otros grupos de conejos quizás, o incluso dentro del mismo grupo, que estamos en peligro o hay un depredador cerca, etc. Tenemos las feromonas de comunicación entre congéneres que van más para comunicación entre ellos, ya sea sentimientos o apareamiento, etcétera, como mencioné anteriormente. Y bueno, llegamos a una de las feromonas más importantes de todas, que serían las feromonas del amor. Las feromonas del amor están divididas en 3 tipos de feromonas: las de atractividad, receptividad y proselectividad. Cada una de estas desempeña un tipo distinto de comportamiento y movimientos que realizan. Por ejemplo, las conejas mueven la cola y dan vueltas alrededor de los machos. Por último, tenemos las feromonas de interacción con otras especies. Estas son, por ejemplo, a veces los conejos liberan compuestos que son irritantes para los depredadores en situaciones de riesgo. ¿Cómo se utilizan las feromonas en los coellos? Pues yo quiero hablar específicamente de una feromona algo especial, que sería la feromona apaciguadora. En las explotaciones ganaderas en Francia se realizó un estudio donde se utilizó esta para reducir el estrés en los conejos. Y esto fue muy importante, ya que si bien en muchas granjas no necesitaban una mejora en su producción, sí tuvieron una mejora progresiva con la ayuda de esta feromona. Además, es muy útil también, si es que se prueba, para los propietarios de conejos que los tienen como mascotas, ya que podríamos ayudar a reducir el estrés. Y bueno, muchas gracias por acompañarme en este viaje de feromonas con los conejos. Moi ben, Renato. Xa se acabou? No, mentira, eso é o que quería que dixera eu a seguinte poñente. Porque xa veréis, a seguinte poñente é unha chica que, como este Divúlgate, como era este Divúlgate, a ver todos xuntos. A seguinte poñente é impresionante, vale? Sabe de endometritis subclínica, sabe de amenazas ocultas, muchísimo, vale? Expón que dá gusto oíla. Así que, con todos vós, desde Narón, para decirnos se as vacas están ou non amenazadas, xa sexa por lobos ou por non sei que, antí a acción. Ola. Os galegos sempre escoitamos que en Galicia hai máis vacas que persoas, pero, aínda que iso dependa, os galegos coñecemos realmente as nosas vacas? Destas 2 fotografías, saberíades decirme cal destas é unha vaca enferma? Que pasaría se vos dixera que as 2 poden estar enfermas? Existe unha enfermidade que afecta preto do 30% das nosas vacas e incluso, dependendo dos rabaños, pode afectar ao 70%, que é a endometrite subclínica. A endometrite subclínica é unha enfermidade reproductiva que afecta ao endometrio, provocando unha inflamación no que aumenta o número das células de defensa, coñecidas como neutrófilos. Sen embargo, pese a súa frecuencia, aínda é un pouco descoñecida. E pensaredes, se non provoca síntomas, cal é a importancia desta enfermidade? Pois, esta enfermidade diminúe a fertilidade das vacas, o que provoca, a súa vez, unha disminución da súa produción, que remata nun incremento dos costos do bric de leite, neste caso. Sen embargo, pese, como xa dixe, a súa frecuencia, o tratamento aínda está a investigación. Tradicionalmente, empregábase os antibióticos. Sen embargo, debido aos seus malos resultados
e a creación de resistencias determináronse que non eran a mellor opción. De feito, nos estudos máis recentes nos que compararon a microbiota dunha vaca verdadeira e realmente sá con respecto a unha vaca que padece endometrite subclínica, demostraron que esta era o mesmo. Polo tanto, o uso de antibióticos non tería sentido. Polo que a hipótese máis cercana sería que esta enfermidade é causada por un desaxuste na inmunidade debido a un balance enerxético negativo no período posparto. Outra sustancia antes empregada é a sustancia proteica que é a prostaglandina F2-alfa. Esta sustancia provoca un reinicio do ciclo reproductivo, debido a que provoca a desaparición dunha estructura que se forma no ovario tras a ovulación coñecida como corpo lúteo. A desaparición desta estructura favorece a limpeza do útero, xa tamén debido a que produce contraccións físicas, ademais de mellorar a inmunidade do útero. Sen embargo, tampouco tivo bons resultados, polo que foron necesarios novas investigacións, nos que se destacaron como tratamentos innovadores o lavado intrauterino, a dextrosa, o uso de enzimas proteolíticas, a N-acetilcisteína, o ozono e incluso a fitoterapia. Dentro do lavado intrauterino se empregaron dúas sustancias, a solución salina e a parafina líquida. A solución salina, o efecto beneficioso que se detectou foi a desaparición das células inflamatorias. Por outra banda, a parafina líquida, que é un aceite natural, incrementou as defensas do útero. Outro tratamento foi a dextrosa, que se empregou en laboratorio e se atopou que as solucións hipertónicas de azucre provocaron efectos antibacterianos. Outras sustancias empregadas foron as enzimas proteolíticas. As enzimas son unhas estruturas que provocan a catálisis das reaccións fisiolóxicas do organismo. As máis empregadas neste caso foron a tripsina e a papaína, que o seu efecto proteolítico provocou a desaparición das proteínas producidas durante a inflamación, mellorando a defensa uterina. Outro tratamento que tamén se empregou foi a N-acetilcisteína, que sobraba máis o nome comercial en humana que o fluimoicil. Sen embargo, a diferencia dos restos, este empregouse máis ben como tratamento complementario, xa que o seu efecto mucolítico favorecía a acción do resto dos tratamentos. O que tamén se empregou foi o ozono, que o recordaredes de non fai moitos anos que era o que se empregaba na pandemia para desinfectar espazos. Neste caso, emprégase disolto en solución salina e demostrou ter propiedades antiinflamatorias e antibacterianas. Tamén se empregaron para o tratamento desta enfermidade a plantas como o NEM e o allo, que demostraron ter propiedades antiinflamatorias e inmunomoduladoras. Sen embargo, o noso obxectivo non é só tratar a enfermidade, senón tamén prevela e incluso preparar as nosas vacas para que aparezcan en menor medida. Para iso, empregáronse os probióticos, que os soará esta palabra das tapas dos iogures. Os probióticos son microorganismos beneficiosos que favorecen a saúde da nosa microbiota. Neste caso, empregáronse bacterias acidolácticas que se obteron os efectos positivos como a mellora da barreira celular, competencia frente a organismos patóxenos e unha mellora ou unha estabilización do pH uterino. Con todo isto, tamén gustaríame dicir que estes tratamentos, o seu obxectivo foi substituir os antibióticos e ir cara a unha gandeiría máis sostible. O obxectivo da miña charla tamén era un pouco dar a coñecer que non sempre son necesarios medicamentos con nombres impronunciables e que non toda vaca aparentemente sá está verdadeiramente sá. Moitas grazas pola súa atención. Bueno, isto enséñanos a non juzgar un libro solo pola portada, non, hai que ir máis alá. E agora sí que se acabou. Agora sí que se acabou. Gustouvos? Foi... impresionante. Moi ben. Pero temos a suerte que ainda temos outra volta, Agora esta é a primeira. Pero a semana que ven, mirai,
Aí teis, isto. Jueves 5, Aínda ven outros 6 ou 7 tan bons como estes. Vale, entonces, tedes que vir, verdad? Teis reservado 7:30, Vello Cárcere, volver aquí, que isto hai que enchelo. Porque o próximo día é o final e isto todos a hombros por aí. Que se entere Lugo enteiro que houbo Divúlgate. Bueno, pois hasta aquí é esta primeira parte da 9ª edición do Divúlgate. Esperamos dende a asociación que vos teña gustado tanto como a nós, que mereceu moito a pena o traballo que pasamos para o día de hoxe e xa veréis como tamén mereceu a pena para o próximo jueves 5. Así que nada, hasta o jueves.